Neste exato instante, enquanto você ouve estas palavras, o seu corpo parece imóvel, sólido, silenciosamente ancorado ao chão. Mas isso é uma ilusão útil. Você está atravessando o espaço junto com a Terra, girando com o planeta, orbitando o Sol, sendo arrastado pela Via Láctea a velocidades que o seu cérebro simplesmente não foi feito para sentir. E o mais desconcertante não é esse movimento invisível. O mais desconcertante é que os físicos descobriram que quase tudo o que comanda esse balé cósmico também é invisível. Agora faça um experimento mental extremamente simples. Imagine que, de repente, toda a matéria comum do universo desaparece. Estrelas, planetas, nuvens de gás, oceanos, ossos, sangue, metal, poeira, tudo o que emite ou reflete luz. O que sobraria, segundo a nossa intuição, seria quase nada. Um vazio imenso, frio e praticamente sem estrutura. Mas a física moderna diz outra coisa. E esa outra coisa é tão extraña que aínda hoxe impede a algúns dos mellores cientistas do mundo de dormir en paz. Porque se removésemos tudo o que podemos ver, o universo non perdería apenas os seus obxetos máis bonitos. Ele revelaría o fato humillante de que a parte visível da realidade tal vez sexa apenas unha película fina sobre algo moito maior, moito máis pesado e moito máis misterioso. Galaxias continuarían denunciando a presenza de masa onde neñuma luz aparece. O propio espazo continuaría a se expandir de unha forma que a materia coñecida non consegue explicar. E de repente a pergunta deixaría de ser do que o universo é feito para se tornar por que a parte que coñecemos é tan pequena. É aquí que comeza o verdadeiro desconforto. A física moderna é ao mesmo tempo a teoría máis ben sucedida que a humanidade já construiu e un mapa cheio de rexións en branco. Nós sabemos calcular eclipses, prever partículas, construir reloxes atómicos, enviar instrumentos para alén dos planetas exteriores e descrever con precisión espantosa o comportamento da materia común. Mas cando ollamos para as maiores estruturas do cosmos, para o fluxo do tempo e para a unión entre gravidade e mundo cuántico, ese edificio brillante comeza a ranser. E en algunhas áreas, ele parece quase construído sobre unha ausencia. Un dos momentos máis importantes desa historia aconteceu cando os astrónomos comezaron a medir como as galaxias giran. A expectativa era simples. Cuanto máis longe do centro, máis devagar as estrelas deberían se mover, así como os planetas máis distantes do Sol orbitan máis lentamente. Esa é a previsión natural cando a maior parte da masa está concentrada no miolo luminoso. Só que o seu se recusou a colaborar con a intuición. As estrelas nas rexións externas das galaxias estaban rápidas demais. Nos anos 70, a astrónoma Vera Rubin, traballando con Kent Ford, transformou ese desconforto en evidencia sólida. Observando galaxias espirais, ela mostrou que súas curvas de rotación non caían como deberían cair. En vez de as bordas desaceleraren, elas parecían manter velocidades altas, como se uma enorme quantidade de massa invisível estivesse espalhada para além do disco brilhante. Não era um pequeno erro instrumental. Não era um detalhe estatístico. Era um sinal persistente de que as estrelas estavam respondendo à gravidade de algo que ninguém conseguia ver. Isso era estranho por um motivo profundo. A física não estava tropeçando em um detalhe exótico de laboratório, mas em algo que parecia sustentar a arquitetura de galáxias inteiras. Se as contas estavam certas, então os telescópios captavam apenas uma fração do conteúdo gravitacional do cosmos. Matéria comum, feita de prótons, nêutrons, elétrons, átomos, poeira e gás, não bastava. Alguma outra coisa estaba lá fora, puxando silenciosamente o tecido das órbitas. No comezo, moita xente tentou salvar a situación con hipóteses máis conservadoras. Talvez houbese gas moito frío, difícil de detectar. Talvez populações de estrelas fracas, anás marróns ou obxetos compactos estivesen escondidas nas periferias galácticas. Talvez as leis da gravidade precisasen de axuste en escalas enormes. Esas posibilidades foron levadas a serio, e iso é importante lembrar porque a ciencia real non salta inmediatamente para o misterioso. Ela resiste ao misterio até onde consegue. Mas entón as pistas comezaron a se acumular en varias direccións ao mesmo tempo. A materia invisível non aparecía apenas nas galaxias individuais. Ela deixaba rastro no modo como aglomerados de galaxias se mantén coesos, no camiño da luz que se curva ao redor de rexións masivas e até nas marcas deixadas pelo universo primitivo na radiación cósmica de fundo. Era como seguir pegadas en unha praia escura. Você non ve o animal,
Mas cada nova marca confirma que algo pesado pasou por ali. Un caso famoso intensificou aínda máis ese incómodo. En observacións do chamado aglomerado Bala, astrónomos combinaron dados de telescopios espaciais e de observatorios de rayos X para estudar a colisão entre dois aglomerados de galaxias. O gas quente, que representa boa parte da materia común deses sistemas, ficou para trás após o choque. Mas os mapas gravitacionais mostraron que a maior parte da masa estaba en outra rexión, avanzando con as galaxias. En outras palabras, a masa parecía separada da materia luminosa. Iso é quase perverso do ponto de vista intuitivo. Nos crecemos acreditando que ver é coñecer. Na física do cotidiano, o que pesa costuma ser o que ocupa espaço, faz sombra, encosta na mão. Só que o universo em grande escala parece seguir uma regra menos reconfortante. O que manda nem sempre brilha. E se iso for verdade, então a materia común, a materia da qual somos feitos, pode ser cósmicamente secundaria. Hoxe, a mellor descrición disponível suxere que a materia común responde por apenas unha pequena frasán do conteúdo total do universo. O resto inclui unha componente invisível chamada materia escura e outra aínda máis desconcertante chamada enerxía escura. Só esa frase já debería ser suficiente para causar vertigen. Nos demos nomes elegantes a dúas coisas que dominan o cosmos. Mas nomear non é compreender. En moitos sentidos, é apenas unha forma disciplinada de admitir ignorancia. A materia escura, a pesar do nome, non é apenas materia escondida no escuro como un objeto apagado en un cuarto sen lámpada. Se fose asín, ela interagiría con a luz de maneiras máis familiares. O problema é justamente que ela quase non conversa con a materia común, exceto, ao que tudo indica, pela gravidade. Iso a torna exasperantemente difícil de detectar. Ela influencia o universo sen se ofrecer a ollar. Durante décadas, físicos tentaron capturala de diferentes maneiras. Algúns construíron detectores subterráneos, enterrados sob montañas ou rochas profundas, para protexer os experimentos do ruído de partículas vindas do espazo. Outros buscaron sinais indirectos en telescopios, imaginando que partículas de materia escura poderían colidir entre sí e producir claróns detectáveis. Outros aínda tentaron producila en aceleradores, esperando que algunha colisão enerxética revelase a existencia de unha nova partícula. Até agora, porén, o silencio experimental continúa sendo unha das respostas máis frustrantes da ciencia contemporánea. Ese silencio cría unha tensión fascinante. De un lado, os indicios gravitacionais da materia escura son numerosos demais para seren descartados con leviandade. Do outro, a ausencia de detección directa faz con que cada modelo pareza provisorio. Há candidatos teóricos en abundancia, de partículas masivas fracamente interactivas a accións, pasando por ideas máis radicais sobre sectores ocultos da natureza. Mas o universo, por enquanto, non confirmou neñuma desas apostas coa clareza que os físicos desexan. E é aquí que a extrañeza crece de escala, porque cando parecía que tiñamos ao menos unha crise ben delimitada, surdiu unha crise aínda maior. En 1998, dúas equipes que estudaban supernovas distantes anunciaron un resultado que virou a cosmoloxía do aveso. O universo non estaba apenas se expandindo. Esa expansión estaba acelerando. Pense no que iso significa. Se o universo nasceu en unha grande expansión inicial, sería intuitivo imaginar que a gravidade da materia frearía ese movimento ao longo do tempo, aínda que lentamente. Tal vez a expansión continuase, mas cada vez menos veloz. O que as observaciones suxeriran foi o oposto. En escalas cósmicas, algo parece estar empurrando o espazo a se esticar máis e máis depresa. Os nomes asociados a esa descoberta se tornaron centrais na historia da física recente. Saul Perlmutter, Brian Schmidt e Adam Riess. Ao comparar o brillo observado de supernovas do tipo apropiado co brillo esperado, esas equipes concluíron que galaxias distantes estaban máis longe do que deberían estar en un universo sen aceleración cósmica. O resultado foi tan perturbador que a comunidade científica levou tempo para aceitalo plenamente. Mas a medida que outras observaciones entraron en cena, a conclusión se fortaleceu. Ese novo ingrediente recebeu o nome de enerxía escura. O nome soa quase poético, mas o problema é brutalmente técnico. Non sabemos o que ela é. Sabemos apenas que, se a interpretación dominante estiver correta, ela responde pela maior parcela do conteúdo enerxético do cosmos e altera o destino de tudo.
É como descobrir que o principal motor do universo está escondido atrás de unha porta sen mazaneta. Talvez você pense que chamar algo de enerxía escura sexa apenas trocar ignorancia por vocabulario. En certo sentido é exactamente iso, e os físicos recoñecen ese ponto con franqueza. Mas o nome existe para marcar un conxunto consistente de efeitos observacionais. As galaxias se afastan, a xeometría en larga escala do universo se organiza de determinada forma, e os dados conversen para a idea de que há unha componente de presión negativa asindo sobre a expansión cósmica. O desconforto ven do fato de que a teoría cuántica de campos oferece estimativas para a enerxía do vacuo que son absurdamente maiores do que o valor inferido do cosmos. Ese abismo entre teoría e observazono non é unha pequena rachadura. É frecuentemente descrito como unha das piores previsiones da historia da física teórica cando confrontada co universo real. Se a enerxía do vacío cuántico tivese o valor inxenuo suxerido por certos cálculos, o universo observado sería irrecoñecível. Galaxias, estrelas e planetas talvez xamais se organizasen da forma como coñecemos. Aínda asín, o cosmos está aquí, delicadamente estruturado, como se estivésenos dicendo que algunha peza esencial da ecuaceno foi mal comprendida. Perceba o padrón emerxente. Na escala das galaxias parece haber masa onde a luz non alcanza. Na escala do universo inteiro parece haber unha enerxía que acelera a expansán do propio espazo. En ambos os casos, a gravidade é a mensaxeira do misterio. Non vemos directamente o axente, mas sentimos seu efeito sobre tudo ao redor. É como observar follas tremendo e concluir que há vento, mesmo sen enxergar o ar. E por que iso importa para nós, alén do fascinio abstrato? Porque esas non son curiosidades decorativas sobre rexións distantes do cosmos. Elas atinxen o corazón do que consideramos unha teoría física completa. Unha ciencia que non sabe explicar a maior parte do conteúdo gravitacional do universo está por definición incompleta. E unha ciencia incompleta sobre a estrutura do cosmos tamén deixa en aberto as condicións que permitiran o surximento de galaxias, estrelas, elementos químicos e, por consecuencia, ambientes onde a vida pudese existir. Há aínda outro nivel de importancia, menos obvio e máis inquietante. Sempre que a física encontra unha contradición duradoura entre observación e teoría, algo grande costuma acontecer. Ás veces nace unha nova partícula. Ás veces cai unha noción antiga sobre espazo e tempo. Ás veces dúas áreas inteiras da ciencia, antes separadas, precisan ser unificadas por unha estrutura máis profunda. Materia escura e enerxía escura talvez sexan sintomas de unha falla localizada, mas tamén poden ser indicios de que a propia gravidade aínda non revelou súa forma final. Iso nos leva a un ponto decisivo. Se o universo é gobernado en larga escala por ingredientes que non compreendemos, e se a forza responsável por ler eses ingredientes é a gravidade, entón talvez o problema non esteja apenas no inventario cósmico. Talvez esteja na propia linguaxe que usamos para descrever a realidade. A relatividade geral de Albert Einstein funciona magnificamente para estrelas, órbitas, buracos negros e expansión cósmica en moitas situacións. A mecánica cuántica funciona magnificamente para átomos, partículas, campos e tecnoloxías de precisión. Mas as dúas estruturas, juntas, parecen falar dialectos incompatíveis cando empurradas ao extremo. Esa incompatibilidade aínda non entrou totalmente en cena no noso percurso, mas já proxeta súa sombra. Porque basta ollar para os enigmas que acabamos de tocar para perceber un padrón quase cruel. Sempre que tentamos entender o universo en súa escala total, acabamos batendo en preguntas sobre o tecido do espazo, sobre a orixen da enerxía do vacío, sobre a propia natureza da gravidade e sobre os limites das teorías actuais. O quebra-cabeza non é só astronómico, ele é fundamental. Existe tamén unha dimensión humana nesa crise científica, embora ela non sexa sentimental. Os instrumentos ficaron mellores, os mapas do ceo ficaron máis profundos, os modelos matemáticos ficaron máis sofisticados. Aínda asín, as respostas definitivas non vieron. Iso significa que non estamos diante de un misterio mantido pela falta de esforzo ou de intelixencia. Estamos diante de un limite xenuíno do coñecimento presente, daqueles raros momentos en que a realidade parece máis inventiva do que as nosas mellores ideas. E cuanto máis os dados melloran, máis difícil fica escapar da pergunta. Se a materia escura existe, por que aínda non a encontramos en laboratorio? Se a enerxía escura é real, por que seu valor é tan pequeno comparado ao que certas contas suxeren?
Se ambas son manifestações de algo máis profundo, por que ese algo aparece precisamente nas escalas onde nosa compreensão vacila? Cada posibilidade resolve un incómodo e cría outro. Talvez a parte máis perturbadora sexa esta. Esas questões non viven nas marxens da física. Elas viven no centro. Non estamos discutindo unha anomalía obscura en un canto remoto do coñecimento, mas a composición dominante do universo e a dinámica de súa expansón. Iso significa que o noso retrato do real, a pesar de poderoso, talvez aínda sexa parecido con un mosaico ao cual faltan varias pezas no medio, non nas bordas. E ninguén contempla un mosaico asín sen sentir un desconforto cuase físico. Por enquanto, tudo o que podemos dicer con honestidade é que a física sabe descrever con extrema precisán unha pequena parte do que existe e inferir con enorme confianza a presenza de unha parte moito maior que aínda non comprende. Iso non é fracaso, é exactamente o tipo de situación en que a ciencia se torna máis interesante. Mas tamén é o tipo de situación que anuncia tempestade intelectual, porque se aquilo que non vemos molda galaxias, acelera o cosmos e desafía a unión entre as nosas teorías máis ben sucedidas, entón os próximos enigmas non serán menores. Eles serán aínda máis íntimos. Non perguntarán apenas do que o universo é feito, mas tocarán algo máis extraño. O que significa dicer que un acontecimento veña antes de outro? Como a gravidade se comporta cando o espazo se torna cuántico? E por que, depois do nacimento do cosmos, sobrou materia en vez de nada? E a primeira desas preguntas comeza onde todos nós acreditamos viver con seguranza, dentro do fluxo aparentemente obvio do tempo. A transición da materia escura e da enerxía escura para o enigma da natureza do tempo, conectando a crise cosmolóxica á estrutura fundamental da realidade. O problema é que o tempo parece obvio apenas en cuanto non ollamos para ele con demasiada precisión. No cotidiano, ele ten a aparencia de unha corrente simples. O pasado fica para atrás, o presente pasa por nós, o futuro se aproxima. Nos embellecemos, a madeira queima, o vidro quebra, a lembranza se acumula, e tudo iso parece confirmar que existe unha dirección natural inscrita no mundo. Mas, cando a física tenta localizar esa dirección dentro de súas ecuacións máis profundas, a seguranza cotidiana comeza a se desfacer. Há, de forma simplificada, dúas grandes maneiras de encarar ese enigma. A primeira trata o tempo como algo fundamental, unha dimensão real do universo, tan integrante da estrutura da realidade cuanto o espazo. A segunda ve a sensación de fluxo como un fenómeno emergente, un efeito colectivo que nace de procesos máis básicos, como a entropía, a información e as relacións entre estados físicos. Nenhuma das dúas visões é absurda, e nenhuma delas conseguiu fechar a questão de modo definitivo. No primeiro modelo, o tempo non sería un reloxo universal pairando sobre tudo, mas unha parte do tecido do cosmos. A relatividade ensinou que espazo e tempo non son caixas separadas. Eles forman unha única malla, deformada por masa e enerxía. Iso muda radicalmente a nosa intuición, porque o ritmo do tempo deixa de ser absoluto. Reloxos en movimento e reloxos submetidos a campos gravitacionais intensos non concordan entre sí, e aínda asín a teoría funciona con unha precisión impresionante. Iso non é unha excentricidade matemática. Satélites de navegación, por exemplo, só funcionan correctamente porque os efeitos relativísticos sobre o tempo precisan ser levados en conta. Un reloxo máis afastado da gravidade terrestre e en alta velocidade acumula diferenzas reais en relación a un reloxo na superficie. A lição é brutalmente concreta. O tempo non corre do mesmo modo para todos. Aquilo que no cotidiano parece un pano de fundo uniforme se revela na física como algo flexível, elástico e dependente da estrutura do universo. Se ese modelo for levado ás últimas consecuencias, ele abre unha imaxe aínda máis desconcertante. En vez de imaginar o universo como unha secuencia de instantes que van sendo criados, podemos descrevelo como unha estrutura completa, na cual eventos están distribuídos ao longo do espazo-tempo. Nesa leitura, o que chamamos de pasado e futuro non serían rexións inexistentes e existentes de forma alternada, mas partes diferentes de unha totalidade maior. O fluxo que sentimos podería ser máis unha característica da nosa experiencia do que unha propiedade fundamental do cosmos. É aquí que o desconforto aumenta, porque a nosa mente foi construída para viver en sucesión, non en totalidade. Nós sentimos decisão, surpresa, espera, arrependimento, expectativa.
Tudo em nossa experiência sugere que o futuro ainda não está dado e que o presente tem um privilégio especial. Mas a relatividade não oferece, em sua forma mais austera, um presente cósmico compartilhado por toda a realidade. A segunda grande família de modelos tenta preservar aquilo que a experiência denuncia sem rejeitar as vitórias da física moderna. Nela, o tempo como fluxo não é um bloco fundamental do universo, mas um resultado estatístico, quase térmico. A seta do tempo surgiria porque certos processos são muito mais prováveis em uma direção do que em outra. O ponto central aqui é a entropia, a medida da dispersão, da multiplicidade de arranjos possíveis, da tendência que sistemas têm de evoluir de configurações especiais para configurações mais comuns. Pense em um cubo de gelo sobre a mesa. O gelo derrete, mistura-se ao ambiente e dificilmente espontaneamente recompõe sua forma original. Pense em perfume espalhado no ar. As moléculas se dispersan pelo cómodo e non costumam se reorganizar sozinhas dentro do frasco. As leis microscópicas que gobernan colisões e movimentos muitas veces non distinguen claramente pasado de futuro, mas o comportamento colectivo de enormes conjuntos de partículas produz a irreversibilidade que coñecemos. Ese ponto é decisivo porque suxere algo profundamente extraño. Talvez o tempo, tal como o sentimos, non sexa unha forza empurrando o universo, mas un efeito da maneira como a orden se degrada e a información se redistribúe. En outras palabras, nos perceberíamos un antes e un depois, porque vivemos dentro de un cosmos que comezou en un estado extraordinariamente ordenado. O enigma entón deixa de ser apenas porque o tempo pasa, e pasa a ser porque o universo comezou en condições tan especiais que permitiran a existencia de unha seta temporal. E aquí a física revela unha de súas ironías máis elegantes e máis cruéis. Cuanto máis microscópicas se tornan as leis, menos evidente fica a diferenza entre ir para frente e ir para atrás. Mas cuanto maior a escala do fenómeno, máis implacável esa diferenza parece. En unha escala, as ecuações toleran simetría. En outra, a realidade concreta impón irreversibilidade. O mundo íntimo da materia parece relativamente indiferente á dirección do tempo, en cuanto o mundo da experiencia humana parece inteiramente moldado por ela. Ese contraste produce unha imaxe poderosa. No microcosmo, partículas coliden, oscilan e trocan enerxía de modos que en moitas descrisois non carregan a marca nítida da flecha temporal. No macrocosmo, estrelas nascen e morren, galaxias evolúen, estruturas se disipan, o universo expándese, e tudo parece apontar para unha dirección histórica. É como se a realidade susurrase unha simetría en seus tixolos máis pequenos e ao mesmo tempo escrevese unha narrativa irreversible en súas maiores arquitecturas. Ese espellamento entre o minúsculo e o colosal non resolve o misterio, ele o torna máis refinado. As dúas imaxens, por tanto, compétense en que unha consiga eliminar a outra. O modelo en que o tempo é parte fundamental do espazo-tempo explica con enorme forza a relatividade, a dilatación temporal e a ausencia de un agora universal. O modelo en que o fluxo é emerxente explica por que o mundo vivido parece orientado, porque lembramos o pasado en vez do futuro e porque a desorden tende a crecer. Ambos capturan algo verdadeiro, mas tal vez apenas parcialmente verdadeiro. A forza do primeiro modelo está na súa precisano estrutural. A relatividade xeral non é apenas filosóficamente provocadora. Ela acerta observacións, prevé efeitos, describe órbitas, lentes gravitacionais, buracos negros e a expansán cósmica. Cuando ela trata o tempo como parte de unha geometría dinámica, o universo responde con concordancia experimental. Iso dá a esa imaxen un peso extraordinario, porque en ciencia beleza non basta. O que conta é a capacidade de sobreviver ao confronto con a realidade. Há tamén unha virtude conceitual importante nesa visán. Ela elimina a idea insenua de un reloxo universal externo ao cosmos. Non existe un mestre invisível marcando o mesmo segundo para tudo o que existe. Existen trayectorias, referenciais, campos gravitacionais, velocidades relativas e medidas locais. O tempo, nese sentido, deixa de ser unha substancia mística e pasa a ser unha característica relacional da propia estrutura do mundo. Alén diso, ese modelo consegue acomodar unha descoberta intelectual decisiva da modernidade. O observador non describe o universo de un punto de vista absoluto.
Dois observadores en movimento relativo poden discordar sobre a simultaneidade de eventos distantes, e esa discordancia non é erro, é parte da arquitectura real do cosmos. Iso destrói a bella confianza de que existe un presente global costurando tudo. O tempo deixa de ser unha liña única e gaña a complexidade de unha malla. A segunda visão, a emerxente, posúe outra especie de forza. Ela conversa mellor con a vida concreta e con a experiencia da irreversibilidade. Ela axuda a explicar por que copos quebran e non se recompóen, porque memorias apontan en unha dirección, porque causas parecen anteceder efeitos na práctica e porque o universo observável ten unha historia. En vez de negar a asimetría temporal que sentimos, ela procura derivala de condicións físicas máis profundas. Ela tamén oferece unha ponte promisora entre tempo, información e cosmoloxía. Se a seta temporal depende de un pasado de baixa entropía, entón o problema do tempo se torna inseparável do problema do estado inicial do universo. Iso é intelectualmente poderoso, porque conecta a experiencia máis íntima do cotidiano ao retrato máis amplo do cosmos. A xícara que esfría sobre a mesa e a historia térmica do universo pasan a facer parte do mesmo enigma. Existe aínda un mérito estratéxico nesa segunda abordaxen. Ela nos obriga a desconfiar daquilo que parece directamente evidente á consciencia. Así como a Terra parece inmóvel e non está, tal vez o presente pareza especial sen ser fundamental. Tal vez o fluxo sexa unha leitura producida por sistemas físicos que almacenan rexistros, comparan estados e constroen memoria. Neste caso, o tempo vivido sería unha interfase, non o alicerce último. Mas é precisamente aquí que comezan as limitações. O modelo do espazo-tempo fundamental funciona magnificamente en cuanto a gravidade é tratada de forma clásica, continua, geométrica. O problema aparece cando tentamos leválo ás rexións extremas, onde a física xa sabe que súa linguaxe debe fallar. No interior de buracos negros, nas proximidades do inicio cósmico e nas escalas máis diminutas imaxináveis, a gravidade precisa conversar con a mecánica cuántica. E esa conversa continúa truncada. A fronteira das leis aparece cando tentamos perguntar algo aparentemente simples demais. O que o reloxio mede cando o propio espazo-tempo tal vez non sexa continuo, mas granular ou emerxente? En que sentido fas falar de antes e depois se as variáveis fundamentais de unha teoría cuántica da gravidade non contiveren un tempo externo ben definido? As ecuacións que descreven o universo en certos formalismos quase parecen conxelar a evolución, como se a realidade profunda non tivese un reloje interno do modo que esperamos. Nese ponto, a ferramenta que funcionaba magníficamente comeza a mostrarse o limite de validade. Esa dificultade non é un detalle técnico periférico. Ela nos diz que a propia noción de evolución temporal tal vez sexa aproximada. En algunhas tentativas de cuantizar a gravidade, o universo total aparece en unha descrición onde o tempo, no sentido familiar, non figura como variável fundamental. O que existe son correlacións entre partes do sistema, relacións internas, mudanzas definidas relativamente umas ás outras. O tempo, entón, deixaría de ser o palco e pasaría a ser unha consecuencia da pesa. A visão emerxente, por súa vez, tamén enfrenta problemas serios. Dicer que a seta do tempo ven do aumento de entropía axuda moito, mas non resolve tudo. Porque a pergunta retorna con outra máscara. Por que a entropía era tan baixa no inicio? Por que o universo comezou en unha condición tan improbável, tan especial, tan aparentemente afinada para permitir unha dirección temporal clara? Explicar a flexa do tempo por un estado inicial excepcional é poderoso, mas desloca o misterio para un pasado aínda máis difícil de justificar. Há unha tensión adicional. Moitos procesos microscópicos fundamentais parecen quase reversibles, mas o noso universo real produciu un pasado memorável e un futuro incerto. Nos temos rexistros do que ocorreu e non do que ocorrerá. Temos cicatrices, fóseis, luz antiga atravesando o espazo, estruturas que almacenan vestixios de estados anteriores. Unha boa teoría do tempo non pode apenas falar de termodinámica de modo abstrato. Ela precisa explicar por que a propia arquitectura da información no universo é orientada. E entón surxe un impasse fascinante. Se o tempo é fundamental, precisamos entender por que ele parece correr de unha maneira asimétrica para seres como nós. Se ele é emerxente, precisamos entender a partir de que ele emerxe e por que a emerxencia asume xustamente a forma de unha sucesión tan profunda e universal. En un caso, falta explicar a flecha, no outro falta explicar o reloxio.
A ciencia encontra 2 mapas promisores e descobre que ambos deixan zonas cruciais en branco. Esa situación afecta máis do que a filosofía do tempo. Ela toca o corazón da causalidade. Toda física depende de unha forma ou de outra da idea de que certos estados condicionan outros. Mas a noción de causalidade muda de significado se non houber un presente universal e muda novamente se o tempo for derivado de correlações estatísticas. Non estamos apenas discutindo un detalle sobre reloxios. Estamos mexendo no propio esqueleto lóxico con que descrevemos mudanzas. Há aínda unha consecuencia cosmolóxica que torna tudo máis grave. O universo en expansión non oferece apenas un cenario onde eventos acontecen. Ele altera a propia forma como o tempo global pode ser entendido. En escalas moito grandes, a historia térmica do cosmos, a formación de estruturas, o resfriamento da radiación e a evolución gravitacional parecen reforzar unha direzón temporal. Mas a orixe desa direzón continúa parcialmente opaca. O universo revela a flecha e esconde súa fonte. Cuanto máis avanzamos, máis percebemos que o problema do tempo non está isolado. Ele toca a enerxía do vacuo, porque o vacío cuántico participa do comportamento cósmico. Ele toca a gravidade, porque tempo e xeometría aparecen unidos na relatividade. Ele toca a información, porque lembrar é unha transformación física. E toca a orixen do universo, porque toda tentativa de explicar a flecha temporal acaba voltando a pregunta sobre as condicións iniciais. É por iso que ese enigma ocupa un lugar tan desconfortável. Nos usamos o tempo para ordenar experiencias, construir teorías, testar hipóteses e até definir mudanza. Mas cuando tentamos transformalo en obxeto, el escapa entre dúas descrições igualmente inquietantes. En Numa, o fluxo é quase unha ilusión emerxente de sistemas complexos. Na outra, o fluxo subxetivo non encontra privilegio na xeometría profunda do cosmos. En ambas, a confianza cotidiana perde o xaón. E esa perda de xaón prepara o paso seguinte de forma quase inevitável. Porque se o tempo pode ser menos fundamental do que parece, entón a propia malla onde o universo acontece talvez tamén sexa menos sólida do que imaginábamos. E se espazo e tempo forman xuntos a estrutura que a gravidade curva, cualquier dúbida seria sobre o tempo arrasta consigo unha dúbida aínda maior sobre a natureza do espazo, da gravidade e da materia en súas escalas máis profundas. O enigma deixa de ser apenas cando as coisas acontecen e pasa a ser en que tipo de realidade algo como acontecer pode existir. É xustamente aí que as dúas crises se encontran. A cosmoloxía nos dice que a maior parte do universo está asociada a componentes que non comprendemos plenamente. O problema do tempo agora nos dis que nem mesmo a orden dos acontecimentos é tan simples cuanto parecía. Cuando esas dúas mensaxes se cruzan, surxe unha suspeita quase inevitável. Tal vez non estexamos apenas en algunhas respostas. Tal vez estexamos usando categorías que funcionan moito ben en certos reximes, mas que se tornan insuficientes perto da base última do real. Esa suspeita apunta directamente para o próximo abismo. A relatividade xeral describe a gravidade como xeometría continua do espazo-tempo. A mecánica cuántica describe a natureza en termos de probabilidades, campos e discretizacións que non combinan facilmente con esa xeometría lisa. En cuanto o tempo xa nos parecía instável, a gravidade cuántica promete tornar instável o propio palco do universo. E cuando o palco entra en colapso conceitual, a pregunta xa non é máis apenas o que existe no cosmos, mas o que significa existir en unha realidade onde espazo, tempo e materia tal vez sexan versões aproximadas de algo máis profundo. Se o palco entra en colapso conceitual, entón a crise deixa de ser cosmolóxica e se torna estrutural. Non estamos máis preguntando apenas o que o universo contén. Estamos preguntando de que tipo de tecido o propio universo é feito, cuando todas as descrições familiares comezan a fallar ao mesmo tempo. E aquí vale enfrentar o ceticismo de frente. Pode parecer que iso tudo é apenas o tipo de problema que nace cando empurramos a matemática alén do razoável. Pode parecer que gravidade cuántica sexa un luxo teórico, unha obsesión por elegancia, distante de cualquier realidade observável. Mas ese ceticismo só sobrevive até lembrarmos onde as teorías actuais se quebran. Elas se quebran xustamente nos lugares onde non temos o direito de aceitar remendos. No interior máis extremo dos buracos negros, nos instantes iniciais do universo, na fronteira onde densidade, enerxía e curvatura deixan de ser grandes e se tornan absolutas para os padróns da física coñecida. Neses reximes, relatividade xeral e mecánica cuántica non discordan en detalles marxinais.
Elas exixen lóxicas diferentes para a mesma realidade. De un lado, a relatividade xeral nos diz que gravidade non é unha forza común entre obxetos dentro do espazo. Ela é a propia geometría do espazo e do tempo en deformación continua. De outro, a mecánica cuántica nos diz que, cando ollamos suficientemente fundo, a natureza non se comporta como unha superficie lisa, mas como un dominio de flutuações, probabilidades e excitações discretas. Separadamente, cada estrutura é triunfante. Xuntas, perto do extremo, elas comezan a soar como dois instrumentos afinados en escalas diferentes, tocando a mesma nota e producindo un ruído. É por iso que a busca por gravidade cuántica non nace de caprixo. Ela nace de unha ferida lógica. Se tudo o que existe é cuántico en algún nivel, por que a gravidade sería a única excepción? E se a gravidade molda o propio espazo-tempo, o que significa cuantizar algo que até aquí servía como escenario para as demais cuantizações? Esa pergunta é quase violenta. Porque cuantizar un campo dentro do espazo já é difícil. Cuantizar o propio espazo é mexer na moldura enquanto tentamos terminar a pintura. Imagine, por un instante, un reloxo caindo en direção ao horizonte de un buraco negro. Para alguén muito distante, ese reloxo parece desacelerar, avermellar, congelar perto da borda. Para quen cai junto con ele, o tempo local segue seu curso. Agora corte a imaxen e recúe brutalmente até o universo primordial, cando non había planetas, nen estrelas, nen átomos estáveis. Apenas un cosmos comprimido en condições tan extremas que espazo e tempo tal vez aínda non fosen entidades separáveis como hoxe. O mesmo problema aparece nas dúas pontas. Cando a gravidade domina tudo, nosas intuições sobre continuidade, duración e localización comezan a disolverse. O que parece un fenómeno astrofísico isolado vira na verdade un espello da orixen inteira do real. É aí que o conflito entre teorías atinxe seu ponto máis agudo. A relatividade aceita singularidades como sinal de limite da descrición, lugares onde a curvatura tende ao infinito e as ecuações perden poder explicativo. A mecánica cuántica, por súa vez, ten horror a infinitos non controlados. Sempre que eles aparecen de forma crúa, a mensaxen costuma ser a mesma. A teoría foi levada alén de súa validade. En outras palabras, unha linguaxe prevé abismos matemáticos. A outra trata eses abismos como evidencia de que falta linguaxen. Nenhuma das dúas pode ser simplesmente descartada, porque ambas funcionan con precisión extraordinaria onde foron testadas. Entón a física se ve presa en un impasse raro. Ela precisa conservar dúas vitorias incompatíveis até descobrir a estrutura que as torna partes de algo maior. Algunhas propostas tentan resolver iso, suxerindo que o espazo-tempo non é continuo. En certas abordaxens, ele tería unha granulación mínima, unha textura elementar, unha especie de malla cuxo refinamento supera cualquier imaxen cotidiana. En outras, o espazo e talvez até o tempo emerxen de relações máis fundamentais, como se geometría fose o efeito colectivo de algo máis profundo e menos intuitivo. Há ainda programas en que partículas e forzas deixam de ser entidades pontuais e passam a ser modos de vibração de objetos mais básicos, dissolvendo a distinção rígida entre matéria e geometría. O detalle técnico muda de escola para escola. O desconforto central permanece. Quase todas as grandes tentativas de gravidade cuántica nos obrigan a admitir que o que chamamos de espazo pode non ser fundamental, que o que chamamos de tempo pode non ser primario, e que a realidade na base tal vez non se pareza con cenario algún. Iso ten consecuencias enormes, porque se espazo-tempo é emerxente, entón a pergunta clásica sobre o que había antes do inicio do universo tal vez estexa mal formulada. Antes supón tempo xa dado, fora supón espazo xa dado, mas tal vez esas categorías teñan surxido xunto con o propio proceso cósmico. De repente, preguntas que parecían naturais revelan unha dependencia escondida de conceitos que poden ser apenas aproximados. Non é que a ciencia se recuse a responder, é que ela descobre que a gramática da pergunta tal vez pertenza a un nivel superficial do mundo. Existe un sinal particularmente perturbador desa crise. Cuando físicos tentan descrever o universo inteiro por certos formalismos cuánticos da gravidade, o tempo desaparece da ecuazón fundamental. A evolución, que parecía a alma da realidade, deixa de ocupar o centro. Restan correlazóns entre estados, estruturas relacionais, posibilidades de organización. O mundo profundo parece menos un filme rodando
e máis unha arquitectura de vínculos a partir da cual a sensación de fluxo pode emerxir. Iso non é apenas extraño. Iso nos obriga a desconfiar da imaxe máis íntima que facemos da existencia, a de que tudo se move sobre unha corrente temporal universal. Mas o paradoxo piora cando lembramos dos buracos negros. Eles non son apenas laboratorios extremos de gravidade. Eles son tribunais para cualquier teoría fundamental. Segundo a relatividade, un buraco negro pode engolir materia, luz e información. Segundo a mecánica cuántica, a información non debería ser destruída de forma absoluta. Cuando Stephen Hawking mostró que buracos negros non son completamente negros, mas poden emitir radiación e evaporar ao longo de tempos absurdamente longos, o problema deixou de ser apenas xeométrico. Tornouse lóxico. Se o buraco negro evapora e some, o que acontece coa información sobre tudo o que caiu nele? Ela é preservada de algún modo extremamente embarallado. Ela se perde. Ela fica codificada na fronteira. Cada resposta parece violar algo precioso. Ese é un daqueles momentos en que a física parece encostar na propia definición de realidade. Porque información nese contexto non é un detalle de enxeñaría. É a diferenza entre un universo onde procesos poden, en principio, ser descritos de modo consistente e un universo onde a propia previsibilidade profunda sofre un rasgo. A chamada crise da información en buracos negros se tornou tan central porque ela concentra varias fraturas ao mesmo tempo. Gravidade, quantum, tempo, causalidade e a propia idea de interior e exterior. En torno de un horizonte, quase tudo o que era nítido fica suspeito. Há unha ironía niso. Cuanto máis tentamos estudar a totalidade do cosmos, máis os enigmas decisivos se comprimen en rexións límite. O inmensamente grande conduz ao inmensamente denso. O universo observável leva ao horizonte do buraco negro. A expansión cósmica nos empurra de volta ao instante primordial. E en todos eses pontos extremos surxe a mesma suspeita. Aquilo que chamamos de realidade macroscópica pode ser unha versión suavizada de un nivel subyacente onde espazo, tempo e materia aínda non se separaron do modo familiar. Se ese xa fose o único abismo, bastaría para tirar o sono de cualquier cientista. Mas existe un quinto enigma que torna tudo aínda máis desconfortável. Porque ele non pregunta apenas como o universo funciona. Ele pregunta por que existe cualquier coisa sólida para facer preguntas. E a pregunta nace de un desequilibrio aparentemente mínimo, mas cósmico nas consecuencias. A física de partículas sugiere algo extraordinario. Materia e antimateria son, en moitos sentidos, espellos unha da outra. Cuando se encontran, poden aniquilarse e converter súa masa en enerxía. Se o universo inicial tivese producido materia e antimateria en cuantidades exactamente iguais, o desfecho máis intuitivo sería unha gigantesca compensación. Quase tudo tería sido cancelado. Restaría radiación, talvez algúns vestixios, mas non estrelas, planetas, océanos ou cerebros pensando sobre física. E, no entanto, estamos aquí. Iso significa que en algún momento da historia cósmica ocorreu unha pequena quebra de simetría. Algo favoreceu a materia por unha marxen minúscula. Minúscula, mas suficiente para que depois de todas as aniquilações mutuas sobrase o residuo do cual somos feitos. A primeira vista iso parece apenas máis un detalle de orixen, mas non é. Esa asimetría é a razón material da existencia de estruturas complexas. Señela, non habería a longa cadea de formación cósmica que levou de partículas a átomos, de átomos a estrelas, de estrelas a elementos pesados, de elementos a química, e de química a organismos capaces de memoria e teoría. O universo non precisaba apenas obedecer leis, precisaba inclinarse lixeiramente a favor da materia. Os físicos saben que para xerar ese desequilibrio, algunhas condicións taen de ser satisfeitas. É necesario haber procesos que distingan materia de antimateria de forma efectiva, condicións fora do equilibrio térmico e mecanismos que violen certas simetrías fundamentais en grau suficiente. O problema é que o modelo padrón da física de partículas, embora permita unha parcela de violación de simetría entre materia e antimateria, parece insuficiente para explicar sociño a inmensa consecuencia observada no cosmos. De novo aparece o mesmo padrón cruel. A teoría funciona brillantemente en laboratorio, mas ao ser proxetada sobre a orixen do universo, deixa un residuo sen explicación. E note a gravidade dese verbo, residuo. Tudo o que vemos tal vez sexa literalmente o residuo de unha imperfeición primordial.
Nós, galaxias, nebulosas, poeira interestelar, os elementos do sangue e das rochas, tudo iso pode ser a sobra de un desequilibrio sutil ocorrido en un universo xoven demais para ter átomos e quente demais para permitir estruturas estáveis. A existencia concreta do mundo pode depender non de unha simetría perfeita, mas de unha falla produtiva. Iso abre varias frentes de investigación. Tal vez existan partículas aínda non descobertas que amplíen os mecanismos de violación de simetría. Tal vez neutrinos escondan pistas decisivas se seu comportamento contivera simetrías máis profundas do que hoxe conseguimos medir. Tal vez o desequilibrio entre materia e antimateria estése ligado a transicións de fase do universo primordial, cuando campos fundamentais mudaran de configuración conforme o cosmos se expandía e resfriaba. Tal vez o propio sector que tentamos invocar para explicar materia escura participe desa historia, acoplándose de modo indirecto ao desequilibrio primordial. Cada hipótese ten beleza matemática. Neñuma venceu aínda pelo peso final da evidencia. E aquí os 5 enigmas comezan a se apertar uns contra os outros até quase perderen as fronteiras. A materia escura nos dice que existe gravidade sen fonte visível. A enerxía escura nos dice que o vacío, ou algo parecido con ele, comanda a expansao en grande escala. O problema do tempo nos mostrou que a orden dos acontecimentos tal vez non sexa fundamental da forma intuitiva. A gravidade cuántica nos forzou a dubidar do propio palco onde tudo acontece. E a asimetría entre materia e antimateria agora revela que a existencia de cualquier mundo material duradouro depende de unha quebra minúscula, aínda mal compreendida, ocorrida no inicio da historia cósmica. Non son 5 curiosidades independentes. Son 5 raxaduras que tal vez pertenza a unha mesma falla xeolóxica do coñecimento. En cada caso, vemos o mesmo deseño. A observacións sólidas demais para negar, a teorías poderosas demais para abandonar, e a unha incompatibilidade persistente demais para finxir que sexa apenas ruído temporario. Ese trío é a asinatura dos grandes momentos de transición na historia da ciencia. Mas é importante non romantizar o misterio. Nen todo enigma anuncia unha revolución. Ás veces ele anuncia apenas medições máis difíceis, axustes de modelo, correccións técnicas. O ceticismo saudável insiste niso, e con razón. Tal vez unha nova partícula resolva a materia escura. Tal vez unha dinámica aínda descoñecida do vacuo resolva a enerxía escura. Tal vez unha formulación máis madura torne o problema do tempo menos dramático do que hoxe parece. Tal vez a gravidade cuántica surxa de un camiño matemático máis sobrio do que as hipóteses máis ousadas. Tal vez a asimetría da materia sexa explicada por un mecanismo que xa está quase ao noso alcance experimental. Tudo iso é posíbel. E aínda asín, existe un motivo para a inquietación persistir. Non é apenas a cuantidade de preguntas sen resposta, é a forma como elas apontan para o mesmo territorio. Todas nos empurran para reximes extremos, estados iniciais, horizontes, vacíos, simetrías quebradas, escalas onde a linguaxe clásica vacila. Cuando enigmas diferentes converxen para a mesma zona de instabilidade conceitual, o presentimento de profundidade non é gratuito. Ele nace da propia xeometría do problema. Tal vez sexa iso que torne esta fase da física tan intelectualmente rara. En moitos períodos, a ciencia avanzou ampliando mapas xa confiáveis. Agora, en varios pontos centrais, ela parece obrigada a preguntar se o propio conceito de mapa precisa mudar. E esa mudanza non sería apenas técnica. Ela tería alcance sobre o modo como entendemos realidade, observación, causalidade e até a posición do ser humano dentro de un cosmos que xa non oferece un xaun tan evidente. Porque no fin, o máis desconcertante neses enigmas non é o fato de aínda non termos respostas finais. É o fato de que cuanto máis precisamente medimos o universo, máis ele revela que nosas categorías máis ben sucedidas poden ser locais, parciais, dependentes de regime. Funciona aquí, falla ali. Descreve isto, non alcanza aquilo. Como se a realidade tolerase moito ben as nosas teorías en cuanto elas permanecen en certas faixas, mas retirase esa tolerancia asín que nos aproximamos da orixen, do horizonte, do vacío ou do exceso de curvatura. E iso nos deixa en un limiar incomún. Sabemos o suficiente para formular as preguntas con rigor. Non sabemos o bastante para unificalas en violencia. Temos dados de máis para ignorar o problema e fundamentos de menos para encerralo. É un estado de coñecimento desconfortável e precioso ao mesmo tempo.
Desconfortábel porque destrói a sensación de estabilidade conceitual. Precioso porque é exactamente dese tipo de presión que costuman nacer as novas imaxes do universo. Tal vez a próxima grande síntese da física revele que masa invisível, expansión acelerada, tempo emerxente, gravidade cuantizada e asimetría material son capítulos de unha mesma historia aínda ilexível. Tal vez revele que algúns deses enigmas son apenas sombras diferentes proxetadas por unha estrutura máis funda. Ou tal vez nos obrigue a aceitar algo aínda máis difícil, que a realidade non foi feita para caber sen perdas nas intuizóns que a evolución nos deu para sobreviver en escalas humanas. Sexa cual for o desfecho, unha coisa xa está clara. A ciencia contemporánea non está cercada por misterios periféricos. Ela está cercada por misterios centrais. Misterios que definen do que o cosmos é feito, porque ele se expande como se expande, en que sentido ele muda, que tipo de palco sustenta esa mudanza e por que sobrou materia suficiente para formar cualquier palco observável. O que parecía un inventario de problemas separados se transforma no auxe en unha única pregunta dilatada. O cuanto da realidade profunda aínda permanece fora do alcance das categorías con as quais descrevemos o mundo. E cando a física chega a ese ponto, ela deixa de desafiar apenas ecuaxóns. Ela comeza a desafiar a propia confianza con que imaginamos saber o que significa existir en un universo. E é exactamente nese ponto que a tensión precisa ser levada até o limite. Porque cuando varios enigmas centrais comezan a converxir, a física se ve obrigada a facer o que toda ciencia madura faz diante de unha crise real. Organizar hipóteses rivais, testar o que cada unha consegue explicar e aceitar, con disciplina, a posibilidade de que a resposta final non sexa a máis confortável. Se há unha falla profunda por trás deses 5 enigmas, entón existen en liñas xerais 3 grandes maneiras de encarala, 3 familias de explicación disputando o mesmo territorio obscuro. A primeira explicación é a máis conservadora e por iso mesmo a máis sedutora para quen confía no poder acumulado da física moderna. Segundo esa visão, non há unha ruptura conceitual única esperando por nós no fundo do pozo. O que existe é un conxunto de problemas distintos, apenas reunidos por coincidencia histórica no mesmo período. Materia escura sería unha nova partícula, ou tal vez varias. Enerxía escura sería algún ingrediente cósmico específico, separado do resto. O problema do tempo sería, en grande parte, Unha dificultade de interpretación entre termodinámica, relatividade e experiencia consciente. A gravidade cuántica exixiría apenas refinamento técnico e algunha nova matemática. A asimetría entre materia e antimateria dependería de un mecanismo adicional en física de partículas aínda non medido. Nesa leitura, non há unha única rachadura atravesando toda a casa. Há varias rachaduras menores, cada unha pedindo seu propio reparo. Esa hipótese ten forza porque a historia da ciencia está cheia de casos en que o drama parecía total e depois se revelou local. Unha anomalía orbital apontou para un novo planeta. Un espectro extraño apontou para un novo elemento. Un desvío en dados experimentais acabou pedindo apenas unha nova partícula. A física xa aprendeu moitas veces que a natureza nen sempre derruba o edificio inteiro. Ás veces ela apenas exixe un cómodo a máis. E se ese for o caso agora, a estrategia correta é simple sen espírito, aínda que dificílima na práctica. Construir detectores máis sensíveis, observar máis fundo, colidir partículas con máis precisão, mapear o seu con máis detalle e esperar que cada enigma encontre seu axente particular. A segunda explicación é máis ousada. Ela aceita que os dados tal vez estexan nos forzando, non a somar pesas novas ao inventario, mas a revisar o propio modo como lemos certas regularidades. Nesa familia de ideas, o problema pode non estar principalmente en conteúdos ocultos do universo, e sin nas leis efectivas que usamos para descrevelo en determinados reximes. Tal vez a gravidade, en escalas extremas, non se comporte exactamente como esperamos. Tal vez espazo e tempo non sexan fundamentais, mas emerxentes de graus de liberdade máis básicos. Tal vez a enerxía do vacío non deba ser calculada da forma inxenua que herdamos de certas formulações. Tal vez a seta do tempo dependa de unha arquitectura estatística e informacional moito máis profunda do que a imaxe en común permite. Aquí, os 5 enigmas deixan de parecer doenzas separadas e pasan a se parecer con sintomas de unha linguaxe incompleta. A terceira explicación é a máis desconfortável de todas, porque combina humildade e vertixen.
Ela suxere que parte do que chamamos de misterio nace de un limite estrutural entre a realidade e os tipos de modelo que mentes como as nosas conseguen construir a partir de observacións locais. Non se trata de rendición ao irracional. Trátase de considerar que nosas teorías posan ser extraordinariamente eficaces dentro de llanelas específicas e, aínda asín, radicalmente insuficientes para capturar a arquitectura última do real en súa totalidade. Nesa leitura, o problema non sería apenas descobrir unha nova partícula, unha nova simetría ou unha nova ecuación mestra. O problema sería que a realidade profunda tal vez non se organice de unha maneira que se deixe traducir por completo en categorías intuitivas como obxeto, causa, antes, depois, vacío, campo ou até existencia localizada. Esas tres explicacións non son equivalentes. Todas parecen plausíveis a distancia, mas a culminación de unha investigación comeza xustamente cando deixamos de contemplar posibilidades con o mesmo respeito abstrato e pasamos a preguntar cual delas sobrevive mellor ao atrito con os fatos. Comecemos pela hipótese máis conservadora, a do conxunto de problemas separados. Ela ten o mérito da prudencia, evita inflar o misterio, evita declarar unha revolución antes da hora, e se ancora en algo intelectualmente saudável. A ciencia debe desconfiar do impulso de unificar cedo demais. Só que ao ser presionada pelo cuadro completo, esa hipótese comeza a pagar un prezo crescente. Ela precisa aceitar que a maior parte do conteúdo gravitacional do cosmos dependa de unha entidade invisível, aínda non detectada. Precisa aceitar tamén que a maior parte da dinámica de expansión cósmica dependa de outro ingrediente igualmente obscuro. Precisa admitir que o tempo, un dos elementos máis básicos da experiencia e da teoría, continúe conceitualmente instável nas fronteiras entre relatividade, termodinámica e mecánica cuántica. Precisa suportar aínda o facto de que a gravidade resista a cuantización de forma máis profunda do que outras forzas coñecidas. E, por fin, precisa explicar por que a materia sobreviveu en un universo que parecía tan disposto a cancelala como antimateria. Cada unha desas concesións isoladamente é tolerável. O problema aparece cando elas se acumulan. A hipótese conservadora non colapsa por contradición directa, mas comeza a perder poder explicativo global. Ela preserva o suceso local das teorías, porén transforma o corazón da física en un arquipélago de excesóns importantes demais. En vez de reducir estrañeza, ela a administra. En vez de revelar unha estrutura común, ela distribúe o desconforto en compartimentos. Iso pode ser verdade, claro. A natureza non ten obrigación de ser elegante. Mas cuanto máis problemas centrais exixen remendos independentes, máis caro fica acreditar que estamos apenas diante de coincidencias empilladas. Agora vexamos a terceira explicación, a máis radical, a do limite cognitivo profundo. Ela ten un apelo sombrío. De certo modo, inmuniza tudo contra a frustración. Se a realidade última excede nosa gramática conceitual, entón non surpreende que as teorías emperren perto da orixen cósmica, do horizonte de buracos negros, do vácuo cuántico ou das simetrías primordiais. Só que esa hipótese, embora filosóficamente seria, é cientificamente perigosa cando usada cedo demais. Porque ela pode se tornar un abrigo elegante para a ignorancia. E a ciencia non pode permitir iso en cuanto aínda houber camiños experimentais e matemáticos reais en aberto. Dicer que a realidade tal vez transcenda nosas categorías pode ser unha posibilidade lexítima no horizonte. Mas, como explicación operativa, ela é fraca. Non prevé o que debe ser medido, non decide entre modelos rivais. Non nos dis se debemos procurar unha nova partícula, unha correzón na gravidade, unha estrutura holográfica do espazo-tempo ou unha asinatura en neutrinos. Ela descreve un limite posível, mas aínda non traballa como teoría fértil. É aquí que o ceticismo precisa entrar con toda a forza. É natural pensar que ese tipo de conversencia entre grandes enigmas sexa un convite para exaxeros, para narrativas grandiosas demais ou até para fantasías travestidas de profundidade. A suspeita é lexítima. Sempre que a ciencia encosta en palabras como orixen, vacío, tempo e realidade, o risco de escorregar para a néboa é enorme. Mas o ponto decisivo é este. O desconforto actual non nasceu de especulación solta. Ele nasceu de observacións robustas, de ecuacións que funcionan moito ben en certos dominios, e fallan ou entran en tensión en outros, e de un programa experimental que xa cortou inúmeras hipóteses fáceis pelo camiño.
O rigor aquí non diminúe o espanto. Ele o torna máis difícil de descartar. Se a primeira explicación se torna cara demais e a terceira continúa vaga demais, sobra a segunda como candidata máis forte. Non como verdade final xa conquistada, mas como o mellor eixo de leitura para o que estamos vendo. Esa segunda vía afirma que os 5 enigmas talvez sexan manifestacións de unha camada máis funda, en que nosas categorías usuais son efectivas, porén non fundamentais. En outras palabras, materia, espazo, tempo, vacío, simetría e até causalidade talvez sexan formas emerxentes, estáveis en certas escalas, mas incompletas cuando levadas ao extremo. Non significa que tudo o que sabemos está errado. Significa algo moito máis inquietante e moito máis plausível. Está certo, dentro de limites que agora se tornaron visíveis. Iso muda o papel de cada enigma. A materia escura deixa de ser apenas unha caza a unha partícula invisível e pasa a ser un teste sobre a suficiencia da nosa leitura gravitacional do cosmos. A enerxía escura deixa de ser apenas un rótulo para a aceleración cósmica e se torna un indicador de que tal vez entendamos mal a relación entre vacío, xeometría e expansión. O tempo deixa de ser somente un problema de interpretación e pasa a ser unha pista de que mudanza e orden temporal poden surxir de algo relacional ou estatístico. A gravidade cuántica deixa de parecer unha unificación técnica entre dois formalismos poderosos e asume a forma de unha crise sobre o propio estatus ontolóxico do espazo-tempo. E a asimetría entre materia e antimateria deixa de ser un detalle da infancia cósmica para se tornar evidencia de que a existencia material depende de mecanismos primordiais aínda ausentes do retrato padrón. Reparen o que acontece cando esa leitura gaña forza. Os enigmas non encollen, eles se encaixan, e ao se encaixaren, revelan un padrón máis perturbador do que cualquer un deles ociño. En todos os casos, a física actual parece extremamente competente para descrever estados estabilizados do universo, e menos competente para descrever os principios que tornaron eses estados posíveis. Sabemos modelar galaxias mellor do que sabemos o que constitúe a maior parte da gravidade que as organiza. Sabemos medir a expansión cósmica mellor do que sabemos o que a acelera. Sabemos usar o tempo nas ecuaxois mellor do que sabemos o que ele é en última instancia. Sabemos cuantizar cuase tudo, menos a xeometría que sustenta cuase tudo. Sabemos que a materia venceu, mas non sabemos completamente como venceu. Esa repetición é importante demais para ser tratada como ruído histórico. É como se a física dominase brillantemente a superficie operacional do universo e ao tentar de ser ao porán, encontrase o piso trocado por néboa. E entón surxe a pregunta máis aguda desta escalada inteira. Se o universo observável contén centenas de billóns de galaxias, se cada galaxia pode conter centenas de billóns de estrelas, e se tudo iso repousa sobre componentes e principios que aínda escapan ao noso entendimento, cuánto da realidade profunda realmente coñecemos cando descrevemos con precisión apenas a fina camada do cosmos que se torna estável e lesível para nós. Esa pregunta non é un ornamento filosófico, ela é un teste de maturidade intelectual. Porque o candidato máis forte entre as tres explicacións exixe un tipo especial de coraxe científica. Non a coraxe de abandonar a razón, mas a de continuar raciocinando cuando a propia estrutura do raciocinio físico-plásico parece local demais. Ele pede que aceitemos algo difícil de sentir no corpo, embora matematicamente plausível. A realidade pode non ser feita de blocos sólidos, chamados espazo, tempo, materia e enerxía, mas de relacións máis profundas, das quais esas palabras emerxen como aproximacións úteis. Se iso estiver certo, entón a materia escura tal vez non sexa apenas unha substancia escondida atrás das estrelas. Pode ser a asinatura de unha camada relacional aínda non capturada. A enerxía escura tal vez non sexa apenas unha especie de combustível cósmico. Pode ser a marca de un erro máis profundo na maneira como conectamos vacuo e xeometría. O tempo tal vez non flúa do modo como o sentimos, mas apareza cando os sistemas físicos resistran diferenzas, armacenan memoria e ordenan correlacións. A gravidade tal vez non sexa unha forza no sentido común, nen apenas geometría clásica, mas un efeito colectivo de graus de liberdade máis fundamentais. E o exceso minúsculo de materia sobre antimateria tal vez sexa o vesticio conxelado de unha dinámica primordial que liga información, simetría e estrutura do propio cosmos nascente. Iso non resolve nada de inmediato,
mas organiza quase tudo de unha forma nova. E numa crise científica, organizar correctamente as preguntas é moitas veces o paso que torna posíbel, máis tarde, resolver algunhas delas. Aínda asín, é preciso apertar máis unha vez o parafuso da honestidade. Xamar esa segunda vía de candidata máis forte non significa transformala en resposta pronta. Pelo contrario, Significa admitir que estamos diante de un cuadro en que a física é empurrada para a borda de sí mesma, sen dispor aínda da linguaxe en definitiva para atravesar a borda. Há propostas poderosas en circulación. Algunhas suxeren que o espazo-tempo emerxe de relacións cuánticas máis básicas. Outras exploran a posibilidade de que información e xeometría estexan ligadas de modo íntimo. Há tentativas en que a gravidade aparece como fenómeno termodinámico, quase como unha descrición macroscópica de microestruturas ocultas. Existen liñas en que simetrías quebradas no universo primordial poderían amarrar a orixen da materia a sectores invisíveis. Neñuma desas trillas venceu, mas o simples fato de tantas abordaxens diferentes converxiren para a idea de emerxencia non parece accidental. Tal vez o sinal máis forte de que estamos perto de unha mudanza de nivel sella o seguinte. Durante moito tempo, a física buscou as leis máis fundamentais imaginando que ao de ser en escala encontraría pezas menores e regras máis básicas do mesmo tipo. Agora crese a suspeita de que ao de ser demais tal vez non encontremos pezas, mas en redes de relación. Non coisas en un palco, mas o que torna posíbel o propio aparecimento de coisas e de palco. Non tempo correndo sobre eventos, mas eventos definindo internamente a forma como o tempo pasa a facer sentido. Non vacío como ausencia, mas como estrutura ativa. Non materia como entidade última isolada, mas como padrón persistente emerxindo de dinámicas máis profundas. Se ese diagnóstico estiver no camiño certo, entón a culminación dos 5 enigmas non é unha lista de preguntas sen resposta. É a percepción de que tal vez teñamos pasado séculos refinando magníficamente a física do mundo xa manifestado, en cuanto apenas agora comezamos a tocar a física das condicións de manifestación. E iso recoloca cada vitoria da ciencia sob unha luz aínda máis impresionante. Non porque a diminúa, mas porque mostra o cuán localmente precisas poden ser as teorías humanas, mesmo cando non alcanzan a base inteira do real. A relatividade xeral continúa sendo unha das maiores criações intelectuais da historia, aínda que tal vez non sexa a palabra final sobre o espazo-tempo. A mecánica cuántica continúa sendo o instrumento máis ben sucedido que xa construímos para descrever o microscópico, aínda que non se encaixe sen tensión na gravidade. O modelo padrón continúa extraordinario, aínda que deixe escapar o exceso de materia, o conteúdo escuro do cosmos e tal vez algo sobre a propia orixen das simetrías. É ese contraste que torna a situación tan rara. Non estamos no escuro por falta de teoría. Estamos parcialmente no escuro, a pesar de teorías magníficas. Non ignoramos quase tudo de maneira bruta. Sabemos de máis para nos satisfacer con imaxes simples e sabemos de menos para fexar a arquitectura inteira. Ese tipo de ignorancia iluminada é moito diferente da ignorancia común. Ela xa enxerga o contorno do obstáculo que aínda non consegue atravesar. No auxe desa tensión, a física parece nos dizer algo quase paradoxal. O universo é intelixíbel o bastante para revelar as propias fallas do noso entendimento. E é tal vez iso que faz este momento ser tan decisivo. Porque unha ciencia realmente viva non é a que só acumula respostas. É a que en certos momentos raros descobre que súas mellores respostas funcionan como escadas, até un patamar en que as preguntas mudan de especie. Chegamos entón ao ponto en que o misterio xa non pode máis ser tratado como exceción localizada. O candidato máis forte non afirma que tudo será reducido a unha única fórmula máxica. Afirma algo máis sobrio e máis profundo, que os 5 enigmas indican unha transición de linguaxe. A física actual tal vez descreva moito ben o universo como ele aparece depois que certas estruturas emerxen, se estabilizan e se tornan mensuráveis. Mas a realidade profunda pode envolver un nivel no cual esas estruturas aínda non existen do modo familiar. Nese nivel, perguntar do que o universo é feito tal vez sexa inseparável de perguntar como o espazo aparece, como o tempo se organiza, como a causalidade se torna utilizável e por que a materia sobrevive como padrón duradouro. Esa é a culminação real. Não a resolução, mas o enquadramento máximo do problema. 3 grandes explicações se apresentaram.
A primeira preserva o edifício, mas ao custo de multiplicar compartimentos isolados de ignorância. A terceira protege a humildade, mas cedo demais corre o risco de deixar de produzir ciência concreta. A segunda, por enquanto, sustenta melhor o peso dos fatos. Há fortes sinais de que nossos conceitos mais básicos funcionem como emergências eficazes, não como tijolos últimos da realidade. E se isso for verdade, então a pergunta que resta já não é apenas técnica. Ela se torna inevitavelmente mais funda, sem deixar de ser científica. O que significa conhecer um universo quando os instrumentos do conhecimento parecem nascer dentro de estruturas que talvez não sejam fundamentais? O que significa chamar algo de real quando o espaço, tempo, matéria e vazio podem ser apenas modos estáveis de aparência de uma camada mais profunda? E até que ponto uma especie que evoluiu para sobreviver en unha estreita faixa de escalas pode esperar que súas intuições coincidan con a arquitectura final do cosmos? E talvez sexa exactamente aquí que a pergunta se torna máis desconfortável e máis bela. Porque ese espazo, tempo, materia e vacío poden ser formas estáveis de unha camada máis profunda, entón a física non está apenas tentando completar un catálogo incompleto. Ela está tentando descobrir se as propias palabras con que descrevemos o real son provisorias. E iso muda o peso filosófico de tudo o que vimos até agora. Durante séculos, coñecer significou separar, nomear, medir, reducir o extraño ao intelixível. Mas pode ser que na fronteira actual, coñecer tamén exixa outra disciplina mental. A de aceitar que algunhas das categorías máis confiáveis da experiencia humana sexan apenas ferramentas locais, úteis dentro de unha certa faixa do universo, mas non necesariamente válidas en súa fundación última. Pense no que iso implica. Un animal como nós evoluiu para distinguir obxetos sólidos, sucesóns temporais, causas próximas, superficies continuas, diferenzas claras entre algo e nada. Esas intuições foron excelentes para atravesar florestas, construir abrigo, prever o movimento de corpos cotidianos e sobreviver en escalas humanas. Mas o cosmos non fez promesa alguma de que sería intuitivo para cérebros moldados nese intervalo estreito entre o microscópico e o astronómico. Talvez a grande lizaón dos 5 enigmas sexa esta. A realidade profunda non ten obrigación de parecer natural para a mente que surxiu tardiamente dentro dela. Iso non diminúe a ciencia, faz o contrario. Mostra a súa grandeza real. A ciencia é o método pelo cual unha criatura limitada aprende, pouco a pouco, a desconfiar da propia aparencia inmediata do mundo. Ela xa nos obrigou a aceitar que a Terra se move, que o tempo non é universal, que a materia común non compoña a maior parte do cosmos visível pela gravidade, que o vacío non é un nada simples, que partículas poden existir en superposición, e que a xeometría do universo responde ao conteúdo físico. Agora, diante deses enigmas, ela talvez estexa nos empurrando para un paso aínda máis radical, o de recoñecer que a realidade pode ser relacional, en un sentido moito máis profundo do que nosas gramáticas espontáneas conseguen exprimir. Há unha consecuencia quase existencial niso. Se o universo non é feito, en súa base, de coisas colocadas dentro de un palco fixo, mas de relações que facen emerxir as propias noções de coisa e de palco, entón nós tamén non somos observadores externos lendo un cenario pronto. Somos acontecimentos internos dese proceso. Somos padróns temporarios en unha historia cósmica que aínda non compreende plenamente súas propias regras de manifestación. Iso dá ao coñecimento humano unha extraña dupla condición. Ele é pequeno porque nasce en cerebros finitos, sobre un planeta común, en unha estrela común, nunha galaxia entre incontáveis outras. Mas ele tamén é inmenso porque permite ao universo producir, localmente, preguntas sobre a súa propia orixen, estrutura e destino. E entón aparece a questão filosófica máis afiada de todas. O que significa compreender, se a compreensão acontece dentro do propio sistema que tenta ser compreendido? En outras palabras, até que ponto a mente, que é produto da historia material do cosmos, consegue alcanzar as condições que tornaron posível esa mesma historia? Talvez moito. Talvez menos do que esperamos. Talvez o camiño non termine en unha parede, mas en sucesivas reformulações do que chamamos explicación. Non sería a primeira vez. A ciencia avanza non apenas encontrando respostas, mas refinando o tipo de pregunta que sabe facer. Há tamén unha humildade necesaria aquí. Cando dicemos que tal vez espazo e tempo sexan emergentes, ou que a materia escura, a enerxía escura,
e a asimetría entre materia e antimateria posan apontar para unha camada máis funda. Aínda estamos falando no modo do tal vez, non no modo da certeza. A física madura non confunde elegancia con verdade, nen desexo de unificación con demonstración. Ela precisa de dados, de previsóns, de testes, de consistencia matemática e, sobre todo, de confronto duro con a observación. E é precisamente iso que torna este momento tan fascinante. As hipóteses máis ousadas só terán valor se sobreviveren ao tribunal do universo real. Nese ponto, un detalle aparentemente técnico gaña forza simbólica. En laboratorios subterráneos, en detectores construídos no xelo, en observatorios espaciais, en interferómetros, en telescopios que barren o seu profundo, a humanidade non está apenas recollendo sinais. Está tentando escutar rexións da realidade que non responden máis ás imaxes clásicas. Un novo mapa do fundo cósmico, unha medida máis precisa de lentes gravitacionais, unha asinatura inesperada en neutrinos, unha pequena violación adicional de simetría, unha pista vinda de ondas gravitacionais primordiais ou da estrutura fina da expansión cósmica poden obrigar a física a abandonar unha parte importante da súa linguaxe actual. Ás veces, unha época muda non cando gaña unha resposta completa, mas cando un instrumento torna imposível continuar pensando como antes. E é por iso que o futuro inmediato da física pode ser menos unha continuación linear do pasado e máis unha inflexión. Non necesariamente unha revolución teatral, mas tal vez unha lenta mudanza de alicerce. Un avanzo tecnolóxico suficientemente sensível pode mostrar que a materia escura non é unha partícula do tipo que esperábamos. Pode revelar que a enerxía escura non é constante no tempo. Pode indicar que certas simetrías se quebraron de maneira diferente no universo primordial. Pode suxerir que o espazo-tempo deixa marcas discretas en reximes extremos. E se iso acontecer, a consecuencia non será apenas acrescentar un novo capítulo ao manual. Será redeseñar o índice inteiro. Mas antes de imaginar ese salto, precisamos insistir no que non sabemos. Non sabemos do que a materia escura é feita, se é que ela é feita de algo que mereza ese nome no sentido tradicional. Tal vez sexa unha nova familia de partículas, tal vez sexa un sector inteiro fracamente acoplado ao noso. Tal vez exixa corresóns na forma como entendemos gravidade en certas escalas. Tal vez combine máis de un deses elementos. O que sabemos con forza é que há efeitos gravitacionais persistentes demais para seren ignorados e explicacións simples demais que xa non bastan. Non sabemos o que é a enerxía escura. Tal vez sexa unha constante do propio espazo vacío. Tal vez sexa un campo dinámico mudando lentamente ao longo da historia cósmica. Tal vez o problema estella menos en adicionar un ingrediente novo e máis en perceber que a relatividade xeral, aplicada en escala máxima, aínda non é o retrato final. O desconforto permanece porque o valor observado é pequeno demais perante certas expectativas teóricas e grande demais en súas consecuencias para o destino do universo. Non sabemos o que o tempo é na camada máis profunda da realidade. Tal vez o fluxo que sentimos sexa unha construción física ligada á memoria, información e entropía. Tal vez exista unha descrición en que o tempo fundamental simplesmente non apareza do modo familiar. Tal vez a flecha temporal dependa de condicións iniciais tan especiais que o verdadeiro enigma aínda sella por que o universo comezou nese estado. Sabemos usar reloxos con precisión extraordinaria. Iso non significa que saibamos o que un reloxo mede en última instancia. Non sabemos como unir gravidade e mecánica cuántica de forma completa e testável. Temos programas matemáticos poderosos, intuicións férteis, analogías profundas entre información e xeometría, e varias arquitecturas teóricas promisoras. Mas aínda non temos a formulación consensual que atravese con seguranza o abismo entre o continuo xeométrico da relatividade e a textura probabilística do mundo cuántico. Tal vez a solución preserve parte das linguaxes actuais. Tal vez exixa unha gramática física inteiramente nova. Non sabemos por que existe máis materia do que antimateria. Sabemos que algunha asimetría ocorreu. Sabemos que ela foi decisiva. Sabemos tamén que o modelo padrón, do xeito que hoxe o dominamos, parece insuficiente para explicar sociño a magnitude cosmolóxica do efeito. Tal vez neutrinos teñan un papel central. Tal vez procesos do universo primordial teñan producido ese desvío. Tal vez a resposta estexa ligada a sectores aínda invisíveis. Mas, por enquanto, a pergunta continúa aberta no ponto exacto en que a existencia material do mundo depende dela. E tal vez o máis importante de tudo,
sexa admitir que non sabemos se eses 5 enigmas son 5 portas diferentes ou 5 frestas da mesma porta. Esa é unha distinción crucial, porque, se foren problemas separados, a física pode avanzar resolvendo un por un, con novas partículas, novos campos, novos ajustes e novas medições. Mas se foren manifestações diferentes de unha única limitación conceitual, entón a solución exixirá máis do que preencher lacunas. Exixirá reorganizar a propia idea de fundamento. Esa honestidade non enfraquece o coñecimento, ela o purifica. A ciencia non perde dignidade cando dis non sabemos, ela perde dignidade cando finxe saber. E a fase máis creativa do pensamento científico costuma comezar exactamente cando unha comunidade inteira é forzada a recoñecer con rigor que as teorías máis ben sucedidas do presente aínda deixan escapar o centro do problema. Agora, depois de atravesar galaxias invisiblemente moldadas, vacíos que aceleran a expansón, relogios que vacilan, geometrías que tal vez precisen ser cuantizadas e simetrías quebradas no fogo do universo primordial, vale facer o movimento oposto. Olle para algo familiar. Unha mesa, unha xícara, o ar quieto de un cuarto no fin do día, o pulso no seu brazo, a sensación simples de que o tempo está pasando en cuanto você escuta estas palabras. Nada diso parece carregar o peso de unha crise da física, nada diso parece depender de materia invisível, enerxía escura, gravidade cuántica ou de unha lixeira vitoria primordial da materia sobre a antimateria. E, no entanto, depende. A solidez da mesa nasce de campos cuánticos, os átomos da xícara foron forxados no interior de estrelas antigas. O ritmo do seu corpo obedece á flecha termodinámica do tempo. A Terra xira dentro de unha galaxia mantida por gravidade cusa maior parte tal vez veña de algo aínda non identificado. Esta galaxia atravesa un universo cuya expansón acelera por causa de unha xente que non comprendemos. E o simples fato de você existir como materia organizada tal vez sexa consecuencia de unha asimetría minúscula ocorrida cando o cosmos aínda non tiña sequer comezado a parecer un lugar habitável. Dar ese paso de volta é importante porque nos lembra de algo esencial. Os grandes enigmas da física non viven lonxe da vida común. Eles tornan a vida común máis extraña, máis improbável, máis preciosa intelectualmente. Aquilo que parece banal é sustentado por unha infraestrutura cósmica quase incomprensível. O cotidiano non é o contrario do misterio, é a súa superficie domesticada. E entón podemos fechar o círculo. Lémbrese do ponto de partida, cando tudo parecía unha pregunta sobre o que ha de errado no noso retrato do universo, como se faltasen apenas algunhas pezas nun mapa xa confiável. Agora a imaxe é máis profunda e máis inquietante. Tal vez non estexamos apenas diante de pezas ausentes. Tal vez o propio formato do quebracabeza aínda non teña sido entendido. Tal vez teñamos pasado moito tempo imaginando o real como un conxunto de obxetos en evolución dentro de un cenario fixo, cuando a verdade pode ser máis próxima de unha arquitectura de relaxóns, da cual obxetos, cenarios e evolución emerxen xuntos. Ese retorno ao inicio non desfasa o camiño, ele o ilumina. No comezo, os enigmas parecían problemas isolados, robando o sono de especialistas. No fin, eles se revelan como un espello da nosa situación máis xeral. Sabemos descrever con espantosa precisión a faixa do universo en que vivemos, mas tal vez aínda coñezamos apenas a camada en que a realidade se torna confortável para ser medida por criaturas como nós. O asombroso non é que saibamos pouco. O asombroso é que, sabendo tan pouco da base última, teñamos conseguido ver tan lonxe. Tal vez ese sexa o trazo máis comovente da aventura científica, unha especie transitoria, feita da sobra de unha antiga quebra de simetría. Vivendo nun pequeno planeta en torno de unha estrela común, conseguiu detectar que a maior parte do cosmos lle escapa. Conseguiu perceber que o tempo tal vez non sexa o que parece, que o vacío tal vez non sexa vacío, que a gravidade tal vez esconda unha microestrutura e que súa propia existencia material depende de un desequilibrio primordial, aínda sen explicación completa. Iso non nos humilla, iso nos sitúa. E cando somos situados con honestidade, algo raro acontece. O universo deixa de ser menor porque o explicamos, e se torna maior porque comezamos a explicalo de verdade. Tal vez neñuma resposta final veña en breve. Tal vez algunhas respostas veñan e xeren preguntas aínda máis fundas. Tal vez a grande síntese exista. Tal vez a realidade resista a cualquer imaxen única e definitiva. Mas en cuanto a pergunta permanecer aberta, haberá algo extraordinario en curso. A materia do cosmos tentando entender por que ela existe, en que tipo de realidade existe,
E quais ilusões úteis precisou abandonar para chegar até aquí? No fin, talvez as preguntas máis difíceis non sexa un defeito da ciencia, mas a súa forma máis alta de suceso, porque só unha inteligencia que aprendeu moito consegue enxergar con nitidez o tamaño do que aínda non sabe. E talvez sexa justamente iso que estes 5 enigmas nos oferecen, non un fracaso, mas un convite. Un convite a habitar un universo que aínda non terminou de se tornar intelixíbel. A questón que fica non é apenas cando resolveremos eses misterios. A questão máis profunda é outra. Se un día conseguirmos tocar a camada onde espazo, tempo, materia e vacío nacen como aparencias estáveis, estaremos finalmente vendo o real como ele é ou apenas descobrindo unha nova e aínda máis funda forma de misterio.